Ola, ides construir unha gran nora para o voso parque de atraccións. O primeiro que tedes que facer é unha estrutura para dar altura e soporta a vosa máquina. Hai moitas formas de facelo, aquí veredes unha posibilidade, pero podedes explorar e facela a vosa propia estrutura. A parte máis importante da nora será un mecanismo formado por un engrenaxe e un motor que fará posible que a atracción xire. Por outro lado, faredes a parte visible da nora usando un compás, unha regra e cartón ou cartón pluma. Deberedes pegar con silicona o que necesitedes para que todo funcione correctamente. É necesario introducir o eixe polo burato do medio que faredes na nora para que xire perfectamente. Podedes usar silicona para reforzar as partes que o necesiten. Recordade programar a microbit. A nora está lista.